Moi boa tarde, de novo. Non resulta en absoluto fácil asumir presentar esta candidatura por motivo de encabezala, tendo en conta o carácter histórico que ten este Congreso, atendendo que xa comentamos a mañán ao relevo xeracional que se produce, ao que representa esa xeración, e, en todo caso, o que sí que parece e fixo posible que servira de motivador da necesidade de sermos conscientes da responsabilidade que temos todos e todas, da necesidade de termos capacidade de afrontar desde a convivencia, desde a pluralidade, desde ese elemento de pluralidade que nos fai e nos dá o valor fundamental da nosa combatividade e da nosa forza nos centros de traballo, nas fábricas e na rúa cando levamos adiante o noso proxecto sindical. Por iso, o feito de que as cuestións internas ou a correlación de forzas non foran o elemento fundamental, sino máis ben a transmisión da unidade do compromiso común á hora de dar resposta aos textos, aos relatorios que hoxe aprobamos e que van ser a guía da nosa actuación, mas tamén para, desde a dirección do sindicato, sermos capaces de estar á altura das circunstancias do que demandan os compañeros e as compañeras nos centros de traballo á hora de afrontarse a dureza dunha patronal e dun modelo neoliberal brutalmente acosador e demolador dos nosos dereitos e das nosas condicións de vida. O feito de que todo isto estivera presente, estexa presente, é un elemento que entendemos debe guiar o noso futuro e empurra a existencia dunha candidatura de consenso, unha candidatura unitaria, unha candidatura que en absoluto pretende máis que desta forma darlle manifestación a esa fortaleza que temos da pluralidade interna e da necesidade de aprendérmonos a convivir, a respetármonos e a desa diversidade facérmonos máis grandes para afrontar eses retos de que a CIGA sexa máis forte. De aí que chegáramos a un acordo tanto para a conformación da proposta da Executiva Confederal como para a proposta da Secretaría Xeral como a proposta da Comisión de Garantías. É unha candidatura de consenso, saída da representatividade que nos recoñecemos todos e todas nas diferentes correntes que forman parte da nosa central sindical e que, a continuación, paso a mencionar, non sen antes volver a reiterar de que esa tarefa titánica que temos, por unha banda, de darlle continuidade histórica a un proxecto sindical enorme como que representamos, sino tamén pola tarefa titánica que representa estar á altura das circunstancias dunha situación como a que estamos a vivir neste momento como clase e como nación. A candidatura executiva confederal, empezando polo último, ou empezando polo revés, Francisco González Sío, compañero da comarca de Vigo, Federación de Industria, Renato Núñez da Silva, compañero da comarca de Compostela, Anxo Noceda Carballo, da comarca de Compostela, Paulo Rubido Bará, da comarca de Compostela, Nicolás Castro Monteiro, da comarca de Ferrol, Miguel Malvido Cabirto, comarca de Vigo, Lucía Freire Cés, comarca de Compostela, Fernando Acuña Rúa, comarca de Vigo, Susana Méndez Rodríguez, comarca de Compostela, Fran Cartelle Pérez, comarca de Ferrol, Margarida Corral Sánchez, comarca da Coruña, e Paulo Carril Vázquez, da comarca da Coruña. Así mesmo, a Comisión de Garantías está formada por Xosé Ramón, ou a proposta de candidatura, está encabezada por Brino Marcos Bamonde, continuada por Marta da Costa Alonso. Mirino Marcos é compañero da comarca de Vigo, Marta da Costa tamén da comarca de Vigo, Mar Peteira, Nieves Somoza, Luis Burgos e Xosé Ramón González de Losada. En todo caso, eu agradecer ese esforzo que fixemos,
trasladarvos a petición de apoio a que apostedes con nós, cos que conformamos esta proposta de candidatura, para que esa fortaleza que queremos facer neste Congreso se vexa tamén verificada na votación destas candidaturas, para sermos máis capaces de actuar nos centros de traballo, nas fábricas e no conxunto da sociedade galega. Nada máis e moitas gracias.